A pouco máis dun ano para as eleccións municipais previstas para o 23 de maio de 2027, os partidos políticos comezan a tomar posicións. As formacións da denominada esquerda rupturista e municipalista teñen unha cita este vindeiro sábado en Chantada. Ali vaise organizar un encontro de grupos de todo o país para avanzar na construción dunha confederación de proxectos locais. Do Salnés asistirán Somos Ribadumia e Somos Cambados. Levamos xa algo máis dun ano traballando con distintas organizacións, partidos independentes, non, que temos representación en moitos concellos de Galicia. E, bueno, decidimos pois xuntarnos para tratar tamén de poñer propostas en común, ver que oportunidades se plantexaban. No encontro abordarán a creación dunha confederación de proxectos locais para as municipais. O espazo xa está constituído baixo a denominación de Agora Galicia. Proporá un modelo de coalición específica para os comicios, con cada formación mantendo a súa autonomía local. Un modelo que permitiría optimizar o voto, podendo ser clave para as deputacións. Tomamos a decisión, somos Cambados entre outros, de consolidarnos como partido independente, que o que somos. Non somos un partido independente e como partido independente nos imos presentar ás próximas eleccións. Home, depois cada un que toma decisións, pero eu creo que agora estamos máis nesa sintonía, non? De establecer alianzas, ser como unha especie de confederación, pero sin conformar unha marca única, respetando a diversidade, respetando a marca que cada un ten no seu respectivo concello, sobre todo, claro, se tes unha representación importante como é o noso caso, non? Ademais de deseñar a estrategia, o foro servirá como punto de encontro para abordar problemáticas comuns a todo o territorio. Problemas comuns, calquera que pode ser relativo a todos os servicios sociais, o tema que plantexa tamén a auga, o reto que supón tamén o turismo, o cambio climático, problemáticas relacionadas co sector do mar, problemáticas relacionadas ca sanidade pública, problemáticas relacionadas ca vivenda. A formación de Cordal acude a esta cita logo de confirmar que concorrerán ás municipais baixo a súa marca Somos Cambados. O que non está pechado polo de agora é quen será a cabeza de cartel. Cordal asegura que polo momento non ten tomada a decisión. Vamos a outra vez a realizar primarias meses antes das eleccións e será nese momento cando se realicen as primarias cando se saiba quen é a persoa que se candidata á alcaldía. O tenente alcalde Cambados apunta que a súa formación encara con optimismo as municipais do ano que ven, a pesar do contexto xeral no que a política galega ou española pode influir a nivel local. Con todo, agarda que Somos Cambados sexa determinante para un novo goberno de progreso na vila.